Noia consolidase como un referente de turismo cultural. Así o constata o incremento de visitantes que pasaron pola Oficina de Turismo da Vila entre os meses de xuño e setembro. Case 7.000 persoas procedentes de distintos puntos do territorio nacional e de outros países, supoñendo o turismo internacional un 7,5%. Destacar o aumento do turismo internacional, que non o tiñamos o ano pasado, pero entre estes dous últimos anos creceu considerablemente e tamén creemos que temos unha programación, ou iso nos manifesta o turista cando lle preguntamos. O turismo cultural para nós é un punto importante, con os festivales internacionales de jazz, de arpa, este ano con algún novo máis que fixemos, coa mostra de curtas. Creemos que é un dato moi importante, ademais das casi 1.000 persoas que participaron en visitas guiadas, teatralizadas, rutas de senderismo. Este bo balance débese en gran parte a esta rica oferta cultural e a súa estrategia de promoción con ampla presenza en redes. O modelo que temos, onde estamos invertindo moito en publicidade, en marketing digital, en facer vídeos específicos de cada fecha, incidir moito nas redes. Ese é un traballo que se leva facendo os 2 últimos anos, creo que está tendo os seus frutos. Lóxicamente, falando cos hosteleros e hoteleros, a súa percepción é moi boa dos 2 últimos anos. Tamén vemos que se está desestacionalizando un pouquiño máis de xullo e agosto. Un exemplo claro témolo no mes de setembro, que o ano pasado recibimos 600 e pico persoas, este ano casi fomos cas 1.400 e algo. Precisamente nese afán de desestacionalizar o turismo ten un papel moi destacado a mostra de curtas Vila de Noia, que se celebrará neste mes de outubro, atraendo ata a vila a numerosos visitantes.